Contan os vellos que no castelo de Meira aparecíase unha moura na noite de San Xoán a todo aquel que frecuentara o lugar. A moza moura que destrenzaba os seus cabelos cun peite de ouro sacaba a sollar os seus tesouros nunha gran saba. Unha noite, un campesiño topouse con ela. Ca condición de volver o día seguinte, el ofreceulle as súas máis preciosas xoias. Mais vise o que vise, el non debería fuxir, nin sentir medo. E daquela, o tesouro sería seu. O mozo volveu o día seguinte ao castelo. A moura converterase en serpe e enrolándose paseniño polo corpo do campesiño, afogándoo, achegouse finalmente ata a boca do home, abrindo as súas fauces e ofrecéndolle un carabel encarnado. O campesiño, non sendo quen de collelo, tremelicando os seus beizos, tentouse zafar do abrazo da serpe e forcexando con ela, tropezou cunha pedra e caeu por un cantil, morrendo.